Bos días, son Elena Rodríguez e vos a realizar unha práctica experimental sobre a disección dunha pata de polo. O obxectivo desta práctica é observar os músculos e os tendóns dunha pata de polo, como modelo dos músculos e os tendóns da extremidade inferior humana. Os materiais empregados foron un coitelo, unhas tesoiras, unha bandexa, unha coxa de polo e unhas luvas. O procedemento seguido foi: primeiro, retirei a pel co coitelo e observei tanto esta como a panícula adiposo subxacente. A continuación, observei os músculos que forman parte da coxa, equivalentes ao cuádriceps e aos isquiotibiais humanos. Seguidamente, cortei os tendóns no seu punto de inserción cos osos, no extremo correspondente ao xeonllo. Logo retirei con cuidado os músculos, ata deixar á vista os osos e as articulacións, e comprobei os osos da coxa. Finalmente, observei e cortei as articulacións da cadeira e do xeonllo, e identifiquei os ligamentos que unen os osos. A análise e as conclusións da miña práctica son que os músculos e os tendóns dun polo son comparables aos que forman parte da extremidade inferior humana. Ademais, quero engadir, a modo de curiosidade, que moitas estruturas son equivalentes, como é o caso da masa cartilaxinosa a través da que penetran os tendóns no pé de polo, que é equivalente ao talón humano. Bueno, esta foi toda a miña experiencia, espero que vos gustase e moitas grazas pola vosa atención.